Galicia, Asturias, Cantabria e Euskadi unen as súas forzas pro impulso da España Verde, a marca turística máis antiga que hai no Estado e que busca situar o norte peninsular como un destino único e diferente. Este ano, a comunidade que lidera o proxecto é Galicia. A Xunta convocou en Cambados os representantes das outras tres comunidades e a Tour España, que tamén forma parte do proxecto. O escenario elixido foi o Pazo de Feciñáns. Somos as 4 comunidades, xunto con Tour España, os que formamos parte da marca España Verde, e este ano, baixo a coordinación de Galicia, nesta reunión afondamos sobre todo no desenvolvemento dun dos produtos que máis sustentables, no que máis confiamos para a promoción conxunta das 4 comunidades, que o corredor do ecoturismo do norte peninsular. Este proxecto espertou interese xa dunhas 300 empresas relacionadas co ecoturismo, máis dun 100 delas de Galicia. Esta iniciativa causou moita sensación, moita expectación en todos os sectores relacionados coa aposta de produtos turísticos relacionados coa natureza. O encontro serviu tamén para preparar unha das citas máis importantes que ten a marca España Verde no máis inmediato, unha presentación no Porto. Un mercado que, si é fundamental para Galicia, tamén para o resto de comunidades que conforman esta marca. O acto de hoxe en Cambados non foi convidado o alcalde do municipio anfitrión, con todo Samuel Lago quixo sumarse a este encontro. Achegouse a Pazo de Feciñáns, pero non lle permitiron a entrada. Nos parece unha falta de respeto institucional tremenda por parte da organización. Agravada ademais porque, considerámoslo un despiste e si nos achegamos ata aquí onde se celebraba a reunión pretendendo acceder e saudar, ofrecerles ademais un agasallo a todos os participantes na reunión, e nos atopamos coa sorpresa de que cando se abre as portas para acceder á prensa non nos permiten acceder, coa clara intención de que non saiamos na foto, non? O rexedor indica que este xesto é semellante a outro acontecido hai uns días cando o Concello Cambadés tampouco foi convidado a un acto organizado pola Deputación de Pontevedra na vila. Sospeita Samuel Lago que esta podería ser unha estrategia do PP que, ao seu parecer, o único que demostra, di, é unha deslealdade institucional absoluta.